Aí estamos. Moi boas a todas e a todos. Benvidos a outro directo máis. Pilladosme colocando, que teño unha luz nova posta aquí, neste lado, se vos fixades seguro que se me ve un pouco máis. Estáme caendo todo o rato, non sei por qué, pero é un pouco incordio. Pero bueno, o que viñamos hoxe, primeiro darvos a benvida a todas e a todos. Veso que xa se está conectando bastante xente. Hoxe, como sabedes, vai estar connosco ese proxecto chamado Todo Mal, van a estar connosco Carla e Marcos, e antes de nada comentar que estas conversas, como todos, van a quedar subidas na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no noso e-book. Xa van, xa perdín a conta, penso que van pouco máis 70, todas as xornadas en Troido que rematamos hai un par de semanas, pois están aí todas subidas, e nada. E ademais, comentarei no final, para a vindeira semana vamos comenzar un novo proxecto, un proxecto da man de Xuxeia, tamén coa Deputación da Coruña, con varios grupos de música, pero bueno, eso falaremoslo un poquinho ao final. Entón, agora vou a dar paso, vamos a comenzar a conversa, vamos a ver. Hola. Muy buenas. Hey. Que tal? Vedesme ben e todo eso, non? Todo perfecto. Mentre a tecnoloxía leve outra persoa que non seamos nós, está todo ben. Sí. Estou un pouco decepcionado, porque se si non falla nada, que é isto? Tem que fallar algo. No, joder, eu como... Eu sempre fago unha prova, pero dicen, va, como... Van pasadísimo, xa, con isto das redes e conectarse e tal, xa, obviamos a prova, porque mal. É que nós, se nos sabe mal, temos a excusa de que somos todo mal, entón non nos claro. Preocupa aquí. Claro, claro. Ese me pasa a min, pois son cousas ao directo e... O sea, estou aquí a Keixo Larsa, que eu non sei que si este un nick así inventado ou é que, o community manager de Keixo Larsa, que din, son demasiado fanteu, non sei se si é meu, vos... Claro. Non sei. Só non espero que non sea un Keixo escribindo, que estaría super chulo de ver. Pues... Non sei, se son os de Lars que manden algo tamén, non? Ah, podían. Porque é moito escribir, pero non que sei. Vou dicir a miña reflexión, a única reflexión que teño sobre Larsa. Larsa, tendes leite. Empezad a facer chocolate. Que son os queixos. O sea, pois sí. Neso temos moito déficit, fai falta máis chocolate aquí. Sí, sí. Pois nada, eso, darvos a benvida a canle, vamos a falar un poquinho pois do vosso proxecto, tamén a xente que vexo que xa está activa no chat, se quere facervos preguntas, pois que as vayan deixando polo chat, intentarei lendo, e nada, eu encantadísimo de que esteades aquí hoxe na nosa canle. Unha cousa antes de empezar, non podo ler o chat, cuidadito! Non podo ler, pero reviso despois. Non é que non podo porque é que non dá para todo, chaval. Teño outra pantalla aquí, podería poñer aquí, pero xa tendo a chat, non podo atender a vos. É un problema que teño. Moito agrado por invitarnos a ti, vai non mete ilusión estar aquí. Por aquí xa vin... super guai. Sí. Pois por aquí xa vin Marcos quen fixo a cama. Así que xa están metendo. Oh, estamos en todo. Atentos. Bueno, a mellor fixineu, a mellor. Non vemos a posibilidad. Sí. Pois nada, eu, ainda que eu xa coñezo un poquinho pois, o programa, seguramente a xente coñeza xa o vosso proxecto, a xente que está no chat, pero bueno, como isto vai quedar subido logo, hola a xente que está desindiferido, que logo vades estar escritando este podcast, e tamén no YouTube, pois vamos a falar un poquinho pois de que todo mal. Entón, o primeiro que vos quería preguntar é como naceu este proxecto chamado Todo Mal e por que tamén ese nome, non? Pois Todo Mal, a ver, nace de que os dous traballamos de guionistas, de comedia, estamos moi relacionados con ese mundo, e chegou un momento que dixemos, estamos un pouco hasta o carallo de facer as ideas de outra xente ou de que collan as nosas ideas e non las cambien, vamos facer a nosa mierda. E se sale mal é culpa nosa, e se sale ben, pois tamén é mérito noso. Todo mal, chamámoslle así, porque basicamente, porque somos moi optimistas.
Entón, nas conversas, sempre que falamos de calcar cousa, da igual, do que sexa, de deportes, de corazón, de cousas da vida, sempre acabábamos todo dicindo todo mal, todo está como mal. Entón, dixan, bueno, pois, esa coletilla, vamos de a poñer. De deporte, día fulano, que non falaste de deportes en tu vida. Eu que sei, tío, deixo para adelante. De deportes, de deportes, de deportes. Bueno, o que sei, se falamos de calcar a movida, sí. Pois aí é iso de coletilla. Pero ademais o proxecto, quero dicir, foi así idea dun día para outro, xa o levaba destempo falando de... No. Ou non foi dun día para outro. Foi de media en media hora. Sí, é verdade, tínhamos invento a mellor... molaba facer algo, molaba estas cousas que dís tomando unha caña, non? Que nunca van adiante. Pero un día, ademais foi o noso primeiro vídeo que foi o Reggaeton Beach Festival. Non sei por que dixamos, aquí hai comedia. Entón dixamos, sentámonos aí un pouco e falámonos do Reggaeton Beach Festival, que onde fora? Non me acordo, en Nigrán. Sentámonos a falar un pouco e subimos no internet, porque non temos vergonza. E pareceu-nos divertido a nós. E dixamos, bueno, se hai sorte, tamén lle fai rir a alguén, pois xenial. E se non, metrón faja rir a nós, pois tiramos para diante. E así, unha semana tras outra, levamos medio ano. Que parece pouco tempo, pero con este fulano fais algo largo, ás veces. Bueno, se se fai largo é porque non se fai tan largo, e algo que interesante, que eu, a verdade que non, cando vos seguín non sabía o que vou a dicir agora, é que vos sodes guionistas ou Land Rover, e algo que me viu á cabeza é, claro, vos no Land Rover facedes o guión, digamos, para outra xente, pero claro. Aquí... o guión é para vos. Entón, que diferencia hai aí? O sea, como é traballar esas diferencias, non? De facelo sí. Para alguén, que ademais vou a representar, digamos, outra persoa, ou facelo para vos mesmo? Ah, principalmente, eu creo que a diferencia básica é que non podes culpar a ninguén. Porque hai veces que, imagina, o chiste é unha mierda e dis ti, non, é que dixo mal a outra persona, non, o chiste era unha mierda, sabes, e se dis ti, talo que asumir que non valía para nada, listo. Entón, bueno, creo que tamén dá un pouco máis de responsabilidade, non sei, para ti, non tens onde escudarte, parece a mí, non sei, Marcos, ti que pensas? A mí, o de que se pense que temos un guión, parece-me un orgullo. Bueno, que sea outro, claro. Preparamos moi pouca cousa. Pero, bueno, sí que o que preparamos, eu creo que é distinto. Sí, bueno, é moito máis... Ten cousas malas e cousas boas. Unha cousa moi boa que ten, para min, pola miña forma de ser, é que vou no facer eu, vou mo comer eu. E non é como que tens que fazer algo para outra persona, é, joder, que este a gusto, que lle parezca ben, claro. Que sí, que lle sea cómodo de decir, que sea que tal. Cando é para mí, é como, ai, che vai, meu, e vou con todo e dame igual. Non tens que pensar noutras personas. No sabes a intención, sabes o tono, sabes... Sí. Bueno, sabes todo. Absolutamente todo. Estás super cómodo e non... Digamos, o outro é traballar e isto, no. Isto é decir o que penso, o que me gusta, o que quero, para rirme, o que diría, o que quixera que alguén dixera para rirme eu. Entón, joder, dá unha comodidade, unha tranquilidade, claro. Unha fantasía. E entón, bueno, o que vos iba a preguntar, algo se respondiste, pero quero facer aí fincapé, e é que en todo mal, canto hai de preparación e canto hai de espontaneidade, quero dicir, porque, bueno, vos aparte dedicades vos sí. Profesionalmente, quero dicir, non é algo que falades de cero, pero quero dicir, moitas veces son colledes novas, por exemplo, e reaccionades sí. A elas no momento. Claro, hai unha parte de preparación que é sobre todo de, ai, de que imos falar hoxe, porque como non é un programa que sempre son noticias, nin sempre é un consultorio, intentamos variar o máximo posible dentro das cousas que nos apetecen e que nos van chegando, entón, si que hai esa preparación de búsqueda de contido. A ver, pois vamos a falar disto, hai que buscar noticias, ou hai que coller as consultas que nos manda a xente por redes, as historias, o que sexa. Entón, ese sí que é un traballo de buscarlas de tal. Despois, se hai máis preparación despois disso, depende da semana, do día, do que nos apeteza, que hai veces que dicimos, mira, xa temos iso, veña, dai a gravar, dámoslle. E outras veces sí que intentamos prepararlo un pouquinho máis. Sí, claro, hai o que se bota de menos, digamos, é a profesionalización de decir, sempre teño unhas horas para preparalo. Creo que claro. Hai contidos a veces que, por exemplo, esta da semana pasada tuvemos un pouquinho de tempo para preparalo e, claro, sempre queda moi ben e sobre todo, non sei se queda mellor
ou se para nós é máis cómodo. Porque claro, cando tens un pouquinho máis de preparación é como que vas tranquilo. Vas improvisar sempre. Porque sí, a claro. forma na que traballamos nós sempre improvisas. Pero saber que dicir, bueno, que nunca me vou a quedar calado porque teño un par de cousas para dicir. Pois dache unha tranquilidade. Entón aí sí que se bota de menos que se tens unha profesionalización e sempre o podes preparar. Pois claro, é un gusto pues, salir con as cousas preparadas. Houve algúns que sí que fixemos que foi como dai a gravar, temos estas tres cousas e tira. E aí, pois... tamén a veces quedan cousas moi guais, porque quedan cousas super guais, pero mentalmente é agotador. Sí, sí, sí. Acabamos moito máis cansados. Cando é todo improvisado, como tía, xa unha hora que se fixo, eterna. Sí, se preparas un pouco máis, lavo do outro xeito. Sí. E sí. Logo hai contido que vos ven xa feito como é o de Shakira Piqué, que ademais foi, eu foi o que o vídeo polo que vos coñecín e supoño claro. que sería o máis viral, non? Sí, sí, bueno, non sei cantos seguidores teríamos cando foi o de Shakira Piqué, pero a partir de aí foi, o sea, unha pasada a cantidad de xente que chegou o vídeo ese, mas claro, sendo en galego como que parece que ten mérito, non, chegar a tanta cantidad de xente. Ese vídeo foi moi curioso porque foi a canción de Shakira Piqué saleu ese día e pola tarde ás, non sei, ás 7 da tarde ou 8 dixamos, facemos algo con isto. E foi como, eu que sei, tá, va. Eu estaba traballando, de feito, este estaba na casa. Eu non. Eu estaba traballando e dicindolle, mira, pero facemos algo que deixe que ir en Piqué, eu que sei, tal, mira, prova a montar. Eu estaba no sofá dicindo, eu agora mismo, lo que quero hacer é nada. Pero digamos, montamos aí un vídeo e tal, joder, creo que pode quedar guai. Pero claro, non contábamos con que fora tanta cousa. Creo que claro. Ese vídeo, aparte de ser o vídeo que nos... digamos, que pega o pelotazo e que chegas a xente, que despois, que o de chegar a xente en sí non é nada, porque quédanse se lle gusta o resto, claro. O contido que hai, se ti das o pelotazo e depois é unha mierda, a xente non se queda, pero aparte deso é unha mostra moi guai de como traballamos. Carla dicíndome, hostia, isto molaba, isto está guai, eu dicindo, sí, está guai, pero prefería estar quieto. Que ao final está tan guai que digo, veña, vámonos a fazer. Pero moitas veces é o contido que mellor funciona, que cando ti dis, va, sí. Vamos facer isto porque isto vai sair moi ben, sí. Vai lle gustar a xente e vai a pegar un pelotazo, logo non pasa, sen embargo logo con estas cousas explotan sí. sen como esperen, non? A verdade sí, é que nós nunca preparamos un contido dicindo isto vai molar, sempre preparamos en plan isto gústanos, isto parece no gracioso, claro. Palante. Sí. Vai lle gustar a xente, si sí, no, gústanos a nós. Entonces non hai maior cuño de calidade que isto a min gústame. Claro. É como, sempre poño exemplo dun cociñeiro. Eu na comedia son como un cociñeiro. Non lle vou dar un plato a alguén que a mí non me gusta. Entón, claro. Tendo esa base, inda que teña 10 seguidores, é como ten 10 visualizacións. Sí, pero que unha desas 10 é miña. Porque fun a ver outra vez en plan, hostia, que vai isto, bueno. Sí, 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 el despois ver os vídeos e escalai, xa que é como, pero por favor, ame, que é o teu chiste, eres tío que estás falando, ou eu, sabes, xa como, pues, como te podes estar rindo outra vez? Pois pues, el disfruta, vai, como, bueno, pues, pa ti, sí, tío, pasas ben. Sí, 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 porque ademais, o que comentas ti, un tema interesante, porque, quer dizer, ao final o humor non vai a contentar o 100% das persoas, entón, o importante claro. Que te contente a ti, e logo, pois, pues, a que sea lo que claro, quieras. Claro. Sí, no, bueno. Por ese lado temos sorte, os seguidores que temos, joder, teño un... Non nos insultan, que xa é moito en internet. Non vou dicilo moi alto, non vai ser que aparezan, pero en principio non, o sea, eu son moi amable, o sea, todo un tono super amable, super agradecido, o sea, estamos moi agradecidos de como nos tratan. Non sei que vou dicir, despistei-me. Pois... no, sobre todo eso, aparte dos haters, quero decir que o importante é que vos estedes contentes co que facedes, non? E logo a partir de aí, pois, contentar a todo o mundo é imposible. Sí, sí, nada, eso, olvídate. A parte, eu que sei, a comedia con que non che partan a cara pola calle xa ganaches. A verdade que sí. E que comentaba, que, claro, bueno, non sei se foi o boom a raíz do vídeo de Shakira, pero joder, estades casi, penso que casi, non, os 30.000 seguidores en Instagram, uh-huh. Esa, tendo en conta os meses que levades, claro. Unha animalada, quero dicir, contabades con ese crecemento tan meteórico e tal? Non, a verdade que, de feito, claro, eu é a primeira vez que fago algo, bueno, diante das cámaras, é contido para redes, é a primeira vez que eu fago,
Entón, máis ou menos, guiábame do que me dicía el, non? Que como xa tiña cale de Telehai e todos os doblaxes, entón dicíame, buah, se chegamos a, imagínate, se chegamos a 1000 visualizacións, dá gracias. E, bueno, pues, vale, pues 1000 será como un exitazo, non? E sempre pasábamos, ao mellor en, que sei, en TikTok, pois, tiñamos un vídeo 25.000, de repente, é como, ostras, se ti me estabas dicindo que 1000 xa podíamos darnos cun canto nos dentes. Bueno, tamén é o bo de traballar como persona pesimista, que, claro, cando che vai ben, como, joder, que guai. É que eu sempre intento poñer, claro, polo que tiño antes, intento decir as visualizacións ou as métricas, hai que valorálas como que facemos contido en galego. É que a veces claro, son un poquinho irreais, que ves hai unha persoa que teña 100.000 visualizacións, bueno, é que non pasa nada, que o que teña 500, que sepa que ten un militazo increíble facendo sí, contido en galego. Claro, 500 claro, visualizacións son 500 personas que te viron. E se ti faz unha cale de YouTube e tes 300 seguidores en galego, pues, son 300 seguidores. Eu recordo cando cheguei a 1000 seguidores na Telehaita, era como flipaba, decía 1000 personas, o sea, 1000 personas, eu quedaba loco, falando en galego. Creo que non hai que perder. Eu, o que lle dicía ela é que se temos 1000 seguidores, está xa de demasiado. O sea, me parece increíble. Entón, agora, claro, eu sempre dicía, 1000 é unha pasada. Chegar a 1000 é unha pasada. Dixenlle, se chegamos a 20.000, vai ser casi imposible que pasemos deso, porque aquí xa non hai moito máis que tal. E claro, parezco super pesimista, pero en realidad, a parte de que son pesimista de mierda, e lo reconozco, a parte que darlle valor, decir, é que é unha salvajada. O que o vídeo de Shakira teña casi 500.000 de visitas é como, é que eso non pasa. Pues, sabes, tendo contido en galego, ter esa cantidad é unha locura. Sí, totalmente de acordo. É unha animalada e, ademais, tendo en conta que, claro, teórica, a priori, pode ser que vayas a chegar a menos xente, entón, se ti faz a proporción, é unha animalada, claro. Sí. É unha animalada. Iba a dicir que a matemática fixina moitas veces. Se te siguen 27.000 seguidores en Instagram, é un de cada 100 galegos. O sea, claro, é tremendo. O sea, un de cada 100. Sí. Eso dicíamo o meu compañeiro Anxo, non sei se anda por aí, e é verdad que se ti colles igual as porcentaxes, a xente que te sigue, e o faz en proporción á poboación galega, e logo colles as porcentaxes a das persoas que siguen, por exemplo, a Ibai, faz un cálculo, quer dizer, porque xa non chega só ao que todo España, no, chega a Latinoamérica. Castelán falantes. Claro, castelán falantes, é probable que ti, o teu público potencial, teñes unha porcentaxe máis alta que persoas como él, non? Sí, por suposto, sí. Sí, claro, a pena que moitas veces quedaste co número, non? Este ten claro, tantos seguidores, como xa, pero, ostras, tamén hai que valorar a interacción, nós temos unha interacción brutal, claro. Son cosas moi importantes, claro. Pero sí. Hai que dicir que a maneira de levar as redes e Carla é moi cercana a xente e iso agradece, sí. Ah, que guai. Pues alégrome. Menos mal que escullín, porque che jale vale esta e non vos contestaba un mensaje. Xa vos lo digo. Eu contesto sempre. Con insultos, pero contesto. Claro. Claro, xa va mal, pero tamén claro que a xente valora moito e que moitas veces pensamos que detrás da pantalla non hai ninguén, os creadores de contido, refírome en plan, son likes, tal, joder, pero a xente hai que tratarla ben, que ao final están aí, están che dicindo que algo lle gusta, está perdendo o tempo, e ainda que sea un like, o sea, darlle me gusta a un comentario, pois xa o faz, porque están perdendo o seu tempo en ti, entonces detrás do like, porque, claro, ela pasa o traballo todo, detrás do like, hai que ela lee os todos. Non é o mínimo que alguén que lle dá like a todos os comentarios que alguén que os lee. E sí que é verdad que o que máis flipo é que incluso que as redes que tiñeu antes, cando pedimos algo, a xente é tremendamente xenerosa. Dicimos, a ver, alguén conta unha anécdota de borrachera? E chega un montón. E moitas son como cosas como, joder, de contar, de decir, ostras, que cousa máis guai. Isto, non sei. Claro, que nós que traballamos en tele, claro, nós que como traballamos en tele valoramos moito o tema da interacción e a calidade da interacción. Porque non é fácil que che manden cousas a xente e de calidade que che den para comentar, para facer un programa, para facer comedia, e temos cantidade e calidade. E sin rejalar nada, que moitas veces, claro, sabes, a xente dixo, dame 1000 euros e nos contas a tua anécdota máis guai. Home, sabes, así é máis fácil, pero ainda así, cando das cousas, tampouco é fácil que interaccionen, pero neste caso, sí.
Din por aquí, eso dos insultos é verdade, xa que Marcos chamoume borracho nunha anécdota e eu non bebo alcohol. Borracho é unha actitud. Eu a veces estou borracho de sono, estou borracho de fame, podes sí, estar borracho de moitas cousas. É certo. E preguntan tamén se o que máis vos gusta é barrenar sobre as historias dos seguidores. A ver, a mí gusta moito, sí. Sí. Este rollo de consultorios, de, bueno, de que fago. Moitas veces xa non é que pidan que fago. É como, contenche a súa vida. É como, pois a mí me encanta, me sinto como o diario de Patricia. É unha fantasía. E sobre o que vos manda a xente, hai así alguna, quer dizer, que vos adoita mandar? Hai alguna cousa así que... Bueno, que se poida contar, que digas, menuda, bueno, animalada, non? Que fliparades ou anécdotas sen sentido ou non sei un pouco que vos mandan. A ver, eu creo que das últimas cousas que máis flipamos foi o chaval, por menos eu, foi o chaval que nos mandou a cabeceira do programa, pode ser, sabes? Que de repente nun programa deixamos, joder, molaba que tuviéramos unha cabeceira, unha música para a cabeceira, pero deixámoslo en plan de pasado e tal, e de repente mandanos un chaval un audio cantando unha canción, sabes? Bueno, él así, con móvil, a lo loco. É como, joder, estaba xenial, o sea, dentro de que sí, está pero, grabado con móvil, é que tal, está moi guai, e nos puxámoslo xa neste último programa de cabeceira, porque é como, tras, é que isto... É que o que máis me flipou deso é que non foi un músico que dixo, vou a crear unha cabecera a estes chavales para que teñan unha cabecera e tal. Non. Foi un perturbado en su casa. Aí está insultando xa. Vou coñer e vou me poñer aquí a cantar. Listo, aí por aquí. E rematou na dicindo. Mándavos aquí a cabeceira. Se non a poñeder, mátome. E ti dixetes, isto non o podemos poñer. Pero si, anécdotas... Diría que as marxeiras foron as de... anécdotas de borrachera ou decenas de empresa, pero que non, porque tamén unha vez preguntamos cousas tolas ou animaladas que pensabas cando eras pequeno, e aí tamén había salvajadas, bueno, salvajadas, joder, anécdotas moi divertidas de burradas, de animaladas, que tipo, xente, como ia dar a cabeza para tanto. Entón, sempre que facemos algo, a verdade é que nunca dixamos, esta pregunta non funcionou, non, sempre. A parte que nos contan de todo, contanos, e aí me comeu o mellor amigo, e teño mozo, sabes? Este, que confianza. E logo, bueno, volvendo un pouco ao que comentábamos antes do idioma, vos, eso precisamente está demostrando ao final, que ainda facendo contido en galego, que se pode chegar a bastante xente, non? Entón, como está sendo a acollida eso, por facer humor no noso idioma, nun formato que é novidoso no que as redes sociais en galego e tal? Quero dicir, en liñas xerais, como está sendo a acollida no uso do idioma? Quero dicir, hai xente pois, que vos apoia masivamente ou outra que vos si facede pois, tamén algo en castelán, ou, quero dicir, ou a vez tamén pensades que o vos se facedes en castelán pois, non tería tanta gracia, non se entendería tanto? Eu, por un lado, bueno, a acollida é brutal, de feito a mí sorprende-me moito, e por un lado dá un pouco de pena que sorprenda que fagamos cousas en galego. Sí. Que sea como, ostras, en galego, que guai, como, xa, porque isto debería ser máis normal, non? Debería de estar máis no día a día, sin embargo, a xente sorprende e, ostras, é apoiando de unha forma brutal, e aparte, hai moita, que tamén me sorprende moito, moita xente que para aprender galego de fora de Galicia ve os nosos vídeos e nos din, oye, pois estou aprendendo contigo, tal, ou seguide subtitulando os vídeos, que ás veces non subtitulamos os vídeos por falta de tempo, porque claro, ao dedicarnos tamén a outras cousas, non podemos dedicar 100% tempo a isto, entón facemos o que nos dá tempo. Pero chama moito a atención, ostras, unha responsabilidade tamén. Sí. Pero en xeral, moi ben, non? Diría eu. Sí, no, acollida... Bueno, o que dicías, do de... Si cambiáramos o idioma, claramente non se... O sea, que non teria nada que ver. Que claro. Sí que hai moitos creadores de contido que prefiren dar o salto, bueno, ostras, eso, cada un fai o que ve e tal, pero que nós creo que precisamente o que facemos non teria sentido noutra lingua. É que nós facemos un contido pegado á lingua. Non é só o idioma, porque ti podes escoller agora un monólogo
de Ricky Gervais, e trasladalo a galego e contalo. Estás facendo algo en galego, pero non ten nada que ver co que facemos nós. Nós facemos algo que parte de Galicia, e a lingua vai unida. Pero, aínda que cambiaras o idioma, seguirías falando solo para galegos. Que eso non significa que falemos solo de cosas daqui, é solo de, que sei, de facer chistes de que se moven os marcos, que está moi ben, pero non, tamén nos gusta coller cosas máis globais, cosas de fora, pero traéndoas. Claro. Pois, por exemplo, o que dicíamos, traer a Shakira a Galicia. Sabes, que a xente tampouco é gilipollas, sabe quen é Shakira, podes falar de Shakira, non tens que falar, sabes, que moitas veces precisamos que a xente non entenda as cousas, porque lle falas en galego, en plan, non, mira, a xente está no mundo igual que a ti e que a mí, podes falar de todo. Agora, tens que dar país, claro. Hai unha carencia aí que, por si non está vendo alguén, se anima, que se anime, por exemplo, onde foron os Oscars, non verás ningún contido dos Oscars en galego. Hai xente que o reclama, porque a xente tamén está pendiente deso, a xente tamén está mirando en Instagram como iba vestida a xente nos Oscars, a xente tamén, se en vez de divorciarse Piqué e Shakira, se divorcian Beyoncé e Jay-Z, a peña en Galicia tamén está pendiente deso, tamén está tal, e parece que é como, no, ui, eses contidos non son pa aquí, eses contidos, sabes, eu vi a Hannah Montana, sei que é a Miley Cyrus, non... Sei que salió o irmán de Thor, quer dizer, estamos na Galicia, pero tamén temos internet, Claro, claro, ou seja, facer contido en galego, pero que non teña por que ser obrigatoriamente con temas relacionados con Galicia, poden ser temas globais, tendencia, etc. O que pasa é que a comedia implica que haxa, bueno, que sea cercana e que lle des ese toque, non? Que sea da terra, de aquí, país e tal, pero bueno, podendo falar a nivel global, claro. Claro, claro. E ademais porque hai moitísima xente tamén a nivel global que che sigue en ser, ainda que pensemos que non, internet tamén achega o contido a moita xente variada, tamén pode haber xente de outros sitios, pois que lle interesa o teu contido e que tamén sexe un xeito de chegar a eles con temas globais, non? Pois que igual de outro xeito non chegarías. E ademais vos no vosso caso tamén, o que comentaba antes, está descubrindo un espazo que non hai, quer decir, que non hai tanto contido, digamos, que o de, digamos, comentar novas cuestións de actualidade, non? En galego, nun formato, pois, así, rápido. Cómico, sí. Cómico, en galego, esa, non é un espazo que estea, pois, ocupado por moita xente facendo iso. Non, é que, a verdade é que non sei por qué, porque tampouco ten ningún mérito, o sea, non quero restar o valor, pero, quero dicir, buscar unhas noticias, comentálas dun xeito simpático e tal, o que pasa é que creo que tamén se non se fai moitas veces é porque non se quere, bueno, preferimos ir a cousas máis cómodas, non sei. Claro. E, bueno, comentar tamén a súa xente, se quere deixar alguna pregunta, pode facelo, que eu vou intentando intercalar. Ademais de Instagram, que digamos que aí donde estás medrando moito, tamén chegaste recentemente o Twitch, estás subindo en TikTok, non? Sí. E logo tamén, subir esos vídeos a YouTube. Como, por unha parte, primeiro, como está sendo acollida en Twitch, como está funcionando? Como vos vedes nesta plataforma? Ostras, pois a verdade é que é moi cómodo, non? De feito, últimamente, pois, casi dicíamos, gravamos o programa, facémoslo en directo, porque en directo tamén mola. Home, a veces equivocaste, ás veces mete la pata, ás veces non che funciona a tecnoloxía e queres meter a alguén e non che entra. Claro. Pero tamén ten esa parte de, non sei, como máis adrenalina, por así dicilo, non? Ten xente vendo, che interactuando... Ainda que saia un pouco peor, pois está moi guai. Que pasa? Por exemplo, este último programa que fixamos, gravámoslo, non fixamos en directo, porque como eran noticias, e queríamos meter vídeos e tal, e que, claro, pois eso, a tecnoloxía, ás veces temos que primeiro controlala antes de andar a meter toda esa trangallada. Pero, mola, non é moito. Como a xente lle gustou, non lo piden, eu xa con que haxe un par de persoas que me digan descarguéime Twitch e fíxenme, sabes, registreime só para ver vos a base como, ja, pois só por o traballo que pasaste. Sí, pois sí. E logo no TikTok, que como está sendo aí a acollida? A verdade, tamén, ben, non? Sí. Sí, a nosa plataforma de confianza, así é máis, a que máis movemos é
Instagram, eu creo que tamén porque permite este tema de compartir, non? De que a xente gustei moito compartir os vídeos e dicir, si soy, sabes? Algo que diste facelo seu. Sí. Entón permite ese tema, entón eu creo que por ese lado hai máis interacción e tamén, bueno, chegamos a máis xente. Pero TikTok tamén, o sea, tamén está moi ben. De feito, ao principio, onde máis, despois, a partir do Shakira, foi Instagram a rede que máis, na que máis supetamos. Pero ao principio, TikTok funcionaba, o sea, que eu flipaba tamén. Porque, pero bueno, xa sabes que a veces os algoritmos vamos un pouco locos. É un vídeo chega a moitísima xente e outro non lle salen a xente que che sigue. Entonces, claro, non sei que pasa aí. Preguntan aquí si tedes pensado nova sección para o programa. Temos pensado nova sección. Estamos dando voltas a moitas cousas. Queríamos empezar a facer tamén máis rollo xogos entre nós, máis cousas físicas, a mellor que non sei tanto de falar, convidar a xente, sabes, tampouco, non necesariamente xente famosa, senón hai veces que dicía, falábamos en plan, tío, a mi hija é super simpática, un tío podemos meter aquí a contar anécdotas, porque a maioría das anécdotas que conto son dela, pois que un día fale con nós. Cousas así, pero bueno, tamén depende do que nos dé a actualidade, máis que nada, é un pouco eso. E din por aquí que se non fixera des directos non coñeceríamos a Chechu. Chechu, bueno, vou contar que é Chechu. Chechu, oh, como empezou Chechu? Hai un chaval que dicía que sabía imitar a Telejaita. Sí, pero non fomos capaces. Poñía che no chat de Twitch. Sei imitar a Telejaita. E poñía Patricia 93. E era como, oh, tío. Genérame curiosidade. E di, no, son Chechu, pero estou ca cuenta dunha amiga. E de repente vemos que pon Chechu 1, 2, 3. Hola, soy Chechu. E como, entón, pa que estás ca cuenta da outra? Entón, bueno, claro, donos aí bastante xogo no directo. No segundo directo intentámoslo meter. Eu creo que non foi capaz el de entrar. Creo que non foi cousa miña. Creo que foi a que non foi capaz de entrar. Entón, ainda estamos pendientes de a ver se algún día llevemos a cara a Chechu. Si é que existe, porque a mellor é un bot, claro. Non sei. Unha inteligencia artificial. Podería ser. Din aquí, por favor, queremos a Ana. Ana, claro. Ves, é que, como sempre conto historias dela, pois ao final, sempre, bueno, teño máis amigas, Eu só que estea máis simpática. Non tens, non. Bueno. Incluso aí no un formato a explorar, no verán ir polas festas a falar coa xente e gravalo, eso aí teria de material pa tempo, A ver, vouche dicir, imos ir polas festas no verán. Bueno, o de que gravemos algo, eso xa veremos. Mira, fomos ao Mestre Mateo esta finde, que bueno, para, sí, para o próximo programa seguramente falemos algo tal, e dixemos, pero vamos falar no programa dos meses, gravamos cousas tal. Spoiler, fomos a traballar menos do que queríamos. Entón, esta idea de ir polas festas a gravar, ás veces pódenos máis o tema festa que traballar, polo que sea. Claro, sí. Pero, mira, bueno, si que temos cousas dos Mestres Mateo, imos falar, Tuvemos mil ideas, mil vídeos, vamos a gravar isto, vamos a falar con este, vamos a falar con este, vamos a falar con este, corte A, ponos dúas cañas, e a partir de aí, nada. Pero, bueno. E logo vimos unha historia que, se non entendía mal, que vos puxeron un pouco lonxe, non? A nós dixeronos, vos ir ali a sentarvos. Pois non fomos ali e sentámonos o máis cerca da porta posible porque se había que marchar. Pero bueno, eu que sei, estuvo moi guai, moi moito, sí. E unha pregunta que vos quería facer, en concreto a ti, Marcos, que aparte xa non lo decía xente, por privado, que te preguntara, como compatibilizar o teu traballo, todo mal, Telejaita, que queda de Telejaita en este proxecto? Moi fácil, non faz Telejaita, no traballo faz o menos que poidas, e entón, tens algo de tempo para todo mal. Para isto. Pero bueno, creo que Telejaita está no todo mal, De feito, hai veces que lle digo, Telejaita, apaja e ponme con Marco, sabes? Porque sale yo saber na... Sí. A ver, sempre nunca vai morrer. Ainda que tarde 3 anos en subir un vídeo, eu sei que iso está aí, un día dame unha rota e subo outro vídeo e listo. Pero bueno, eu que sei. Foron moitos anos de Arial nos que subía vídeos para nada, para non conseguir nada, e todo isto un pouco desmotivado. E pois, tamén que ao darlle salida ás cousas que quero dicir desta forma, tamén
me perdo un pouco o feito de as dobraxes, que era a miña vía de escape, pois agora tamén teño outra. E despois teño que reconocer que as dobraxes da Telejaita dan moitísimo traballo. Moitísimo, moitísimo. Xa, entón, claro, faisme costa arriba. E despois tamén, por que non decirlo, que cando levas feitas, non sei cantas pode haber, pero centos delas, chega un momento que é como, hostia, eu por onde tiro, por onde tal. E tamén, para mi desgracia, e porque son así de inseguro e de pesimista, sempre teño medo de, se levo moito sin facer, vou subir unha e van a decir, ai, xa non é o que era. Xa perdeu a cara de, ai, está moi... Entonces, traumitos moito de facer. Creadores, todos temos eses traumas, en verdad. Sí, cando faz estas cousas así para... Sempre tens, sí. E logo tamén, a mí, un tema que, sí, joder, que vos quería preguntar, e co tema do humor, agora pois eso, o do hate falábamos antes, pero que pode haber polémicas moitas veces por si alguén lle senta mal, entón moitas veces tes que andar, quero dicir, como medides eso para intentar non, digamos, ofender a alguén, ou como facedes a hora de dicir, uff, isto non sei se lle vai sentar ben a alguén, mal, regular, o sea, como facedes con iso? Partindo da premisa que dixía antes, Marcos, non? De, se nos fai gracia a nós, tiramos para adiante. Si que hai veces que nos abruman as dúdas de dicir, ostras, que ver si isto... Tonterías moi grandes, sabes? Por exemplo, que sei, outro día subimos un vídeo de Fernando Alonso e dicía, dios, a ver se iba a parecer algo mal a algún fan de Fernando Alonso. Efectivamente, sempre hai un ou dos tontos que din, con Fernando Alonso non te metas, pero despois poñen jajaja. O sea, que é como... Claro. Algo de gracia fixiche, non? Non destes un follow, entonces ben, sabes? Tamén intentamos non... Como facemos cousas que nos fan gracia, tampouco nos fai gracia descuartizar a ninguén con chistes. Entonces, claro que os límites xa os levamos un pouco intrínsecos en que hai certas cousas que xa non nos fan nin gracia a nós. Claro. Non, penso eu. A mí está... Non opino o mismo que a mí. Ah, non sei, eu dolle para diante e listo. Se me fai gracia, digo, e está, que tampouco... Pero tampouco che fan gracia ni Juan ni Malaba. É que cando faz... Cando non te queres facer daño a ninguén, cando dís por ben, se alguén se ofende, pois sinto-lo moito e pides perdón e xa está. Pero, sin máis, non é... Eu creo que moitas veces na comedia a xente a veces fai as cousas. Cando te queres facer rir, xa estás sendo, creo que... o mellor persoa posible que se pode ser. Porque estás intentando ti trasladarlle felicidade a outras personas que se rían, que o pasen ben. Entón, xa estás sendo super generoso. Entón, se vas con eso, é moi difícil que alguén se ofenda. Ahora, se vas con outras intencións por detrás de quero tocar este tema para ver se tal, quero ver se pico, porque a ver se así a xente se enfada, e entón, como se enfada, consigo likes e repercusión e tal. Então, claro, se estás buscando outras cousas, pois sí que pode pasar. Ahora, eu, no meu caso, por exemplo, creo que non tuve ninguna polémica ou casi ninguna. Pero bueno, pero é por eso que digo que a forma de pensar que temos tampouco é de ofender a ninguén, de facer chistes ofendendo a ningún colectivo. Entón, claro, se a tua forma de pensar xa é esa, de que non estás en contra de ninguén concretamente, pois xa non che falen facer certas cousas, penso eu. Entón, co dos mestre Mateo, non tedes pensado ofender ao colectivo dos artistas? Ai, eso sí, pero porque non son minoría ni son. Claro. Non é así ningún sector que este no fondo do pozo. Sempre desde o cariño, moitas veces cando nos metemos con xente de aquí, home, vacilámonos e tal, pero despois vémonos por aí e falámonos e non hai problemas. Entón, aí dos mestre Mateo, tedes pensado sacar vídeo, non? Sí, algo faremos, algo comentaremos segurísimo no próximo programa. Vamos a... Eu adiantaría máis, pero seguramente hasta o día que gravemos non sabremos que facer, entón... Pero sí, que vamos falar, sí que vamos falar disso. Comentan por aquí, sobre de Telejaita, ti sube, que imos desfrutar igual, co de Telejaita. Claro. Onde co rapaz é o máis gracioso do mundo, ten un traballo que pouca xente valora. Que máis, por aquí, o que se ofenda con estes dous que só fan regalar sorrisos é moi pouco lógico. Esa que dá gusto. Sí, mira, que isto emociónase fácil, ter cuidado, se dices catro cousas bonitas, hai onde vedes.
Eu me emociono ou empezo a dicir as normaladas para tapar a emoción. Ah, claro, claro. Mira, é verdade. Tiña unha pregunta que nos fixaron hoxe pola mañá no Instagram dunha persoa que non ten conta en Twitch, pero que iba a ver, e dicía, agora de facer contido con todo mal, senón caedes na tentación de dicir, ui, pois isto que iba para o Land Rover, quedámolo nós e que se jodan. Bueno, por mí xa estaría o directo. No, eu que sei, son discursos distintos, son contextos distintos. Entón, sí que hai cousas que diste, joder, estaba guai, pero que, sabes, onde vai quedar mellor? Onde vai ter máis... claro, claro, hai cousas que pode todo mal, non hai forma de encaixalas. E hai cousas que, o que nós podemos facer en todo mal... Podemos facer un programa inteiro sobre iso, e Land Rover é un minuto, sabes? E pasa sin pena nin gloria, porque claro, pasan tantas cousas, e é tan grande o medio, a producción e todo, claro, que unha cousa que nós facemos un mundo, ali é unha cousinha tal. Entón, bueno, intentamos que, o sea, ser os máis fríos posibles, porque ao final o outro tamén é o noso traballo, e intentamos facelo da mellor forma posible. Sí, claro. Eu creo que pasa máis de cousas que nos parecen moi guais, propoñelas e que non se queiran, e digamos, hostia, pues, isto está moi ben, e confío moito nel, e vou non facer no meu claro, programa, que ao contrario, pero moitísimo máis. Sí. Depois o que di Carla, por exemplo, outro día Carla montou un xogo no que se facía unha pirámide humana de protección civil, claro, eso nós non chegamos a eses medios. Entón, claro, ese tipo de contidos de que un claro, grandes, pois, xa que non se plantean. É o que di, elas son discursos tan distintos que é moi difícil aproveitar dun sitio para outro. Sí. É prácticamente imposible. Sí. Non ten nada que ver. Pero, bueno, ademais, co tema de, por exemplo, do vosso contido, que está funcionando moi ben en Instagram, pero incluso, quero dicir, no Twitch, eu outro día vi vos un dos directos, e tedes moitísima xente en directo conectado, tendo en conta que pola noite, entre semana, quero dicir, o que facedes está tendo boa acollida, pero tamén no, quero dicir, no propio Twitch, non? Que foi un rollo que me viu a mente agora, creo que foi a semana pasada que houve un momento no que tiñades máis de 90 persoas, que sí, para o Twitch en galego é unha cifra moi grande, que non é habitual que nos directos das contas de Twitch en galego se acaden esas cifras, non? Claro, é un pouco, falábamos antes de que hai veces que ves as cifras non os valores, non? Porque compárelas con esa xente de castelán falante e tal, e despois paras a pensar e dices, para que isto é moita animalada, tendo en conta que ao mellor avisamos 2 horas antes, tampouco. Claro. Pero sí, aí está, que a xente que nos sigue, síguenos, é moi a top, ademais. De feito, eu moito xa os conozco, xa dixen o nombre, xa dixen a foto de Instagram, xa digo, ah, mira, aquí está este, sabes? Xa me mandan audios, claro, somos amigos, xusto, somos da familia, joder. Xusto o caso de Twitch, ven moito polo rollo da interacción. É dicir, como Carla interacciona con eles tanto, como falas tanto, pois pues é fácil que digan, home, pois pues voume conectar a este directo desta persoa que interacciono con ela, que tal, e podela ver e poder comentar no chat para falar e que para contestar, que se faz outro tipo de contidos, no, que non lle prestas atención, entón pues, é máis difícil que te conectes e que tal. A veces polos formatos, que a mellor hai formatos nos que non podes claro, interactuar tanto, non xusto temos un formato no que podemos interactuar mogollón, no que nos retroalimentamos, porque todo o que nos dean a nos axúdanos para crear. Entón, eso, pues, valorase moi ben, e a verdade é que as métricas de Twitch que son unha auténtica animalada, é dicir, ter 90 persoas en directo é tremendo. É que hai unha cousa que... Perdona. No, dalle. Digo que hai unha cousa que moitas veces olvidamos cando... ou a xente olvida cando se crea o contenido, da igual que sea na radio, na tele, internet, tal, que é que o único fin é o espectador, chegar ao espectador, é a xente que te ve. E moitas veces é como, vou facer isto porque está... hai que centrar, o sea, eu para min tudo o que fago fago pensando en, a min gústame ou non, iso sen dúbida, pero despois na xente notase moito, penso eu, cando ves a alguén que está facendo algo pensando na xente, en que se lle vai gustar a xente, en se vai acompañar a xente, ou cando é como, bueno, facer a ver se me chega unha colaboración saco daqui 100 euros. Eu creo que notase moito, é como nós non estamos pendentes tanto disso, senón máis de que a xente lle guste, facer cousas que nos gusten a nós, claro,
Pois eu creo que iso ao final tamén se acaba notando. Sí, Penso, tamén se nota, por exemplo, nos, en Instagram, que temos 28.000 seguidores, e que os vídeos teñen unha media de 20.000 reproduccións ou máis. Despois en YouTube temos 1.600 e os vídeos teñen unha media de reproducción de 800, 900. Pero non nunca nos planteamos, vamos a deixar de facer o programa largo e vamos só a facer as píldoras, vamos a pasar menos traballo e a ter... No, porque nos gusta, porque o pasamos ben, e porque sabemos que hai xente que lle gusta. Moitas veces chega che comentarios en plan, hostia, un podcast en galego é de comedia, non sei ni se hai outro, é o primeiro que atopo, moitas gracias, como me acompañades, como tal. Entonces non te planteas facelo para... Oh, a ver si boa polos seguidores solo, boa polos tal, no, falo contigo porque pasas ben ti e tamén ves que a xente lle gusta e non te planteas solo polas cifras, solo por tal, entonces claro. A xente é agradecida nese aspecto. Ve, cando ve eso, tamén o agradece, porque sí que estou seguro que dos 90 que había, ao mellor había máis que viñan desde YouTube que desde Instagram, porque o de YouTube é máis, que é máis constante, máis generoso, consume máis desde outras plataformas, trasvasa mellor a poder ir a Twitch que non de Instagram, que a mellor é máis complicado. Todas esas cousas son importantes, e o máis importante que fagas para hacia fora, para eles, e para estar cómodo ti. Esas cousas é porque a xente as nota. Sí. Ademais, no, pero ten moitísimo mérito porque eu... xa o ano pasado, cando preparábamos unhas charlas para os institutos sobre o galego ás redes sociais, tiñamos unhas cifras que falaban que o 90, creo que era 90% das canles que emiten en Twitch en castelán teñen 6 seguidores ou menos nas súas emisións. E se tiñas unha media de 20, creo que era 16 ou 26, algo así, colocábache no 1% de persoas de toda España con máis seguidores, non, obviando Ibai e todo eso, que eso sí, claro. Son persoas moi concretas, a maioría non é Ibai, entón, quero decir, que se si tú extrapolas esas cifras o que é un contexto máis xeral, son unha pasada. Ademais, eu creo que é un contido voso que encaixa moi ben en Twitch, porque a xente que entra en Twitch adoita pois buscar contido eso, onde interactuar, onde sentirse claro. Que forma parte, non, onde desconectar tamén un pouco. Sí, donde acompañar, que al final é do que se trata. Claro. E se ademais te ris, pois pues, xenial. Sí. A veces olvidámonos de que hai que parte é iso. Nun mundo ideal, o que a mí me gustaría, e aí, a mí os discrepamos aí un pouco, a mí o que me gustaría era poder gravar o programa, tranquilos, con calma, telo gravado, e despois poder fazer un directo, xa que fora todo interacción, todo con chat, pero claro, non temos dous días á semana para preparar dúas cousas e fazer dúas cousas ben. Pero claro, eso para mí sería o ideal, sabes? Porque xa faz outro tipo de contidos para meter xente, para tal. Estaría, eso sería o ideal, poder fazer a semana dúas cousas e poder fazer contido con seguidores interactuando a muerte e despois fazer o programa calmado, escrito, o seu guión. Eso sería o ideal, pero bueno. Sí. Pois vamos a entrar xa no final, pero antes vou ler por aquí, vim. Todo mal cando fixo captación de seguidores en Instagram, boteino pa fora pensando que era algún tipo de conta virus. Despois dun par de meses deime conta que era un programa e seguí nuevo. Claro, é que ao principio fixamos este rollo de vos e gente. No. A mí non me metas en tu mierda. Fixen, joder, como de esta mierda que fai a xente de que... non sei se valeu para algo, non. Vou seguir a xente para que sepan que isto existe, mas nos devolve o follow. E claro, hai xente que agora, 6 meses despois, me está aceptando a solicitude de amistade como, home, agora só nos seguimos a Shakira. É a nosa máxima. O sea, non é, eu seguivos a todos, de Miro Amores, quero vos un montón, pero que só seguimos a Shakira porque, bueno, porque é a nosa madriña. Bueno, si alguén debemos de todo a Shakira. Se si alguén quer que o sigamos, que lle faga unha canción metendo mierda a Piqué. Claro. E lo sigo. Como solemos dicir, no, Shakira é a nosa deusa, hasta que aparezca outra, mandaremos a merda a Shakira, seguiremos a esa outra persoa. Pero ademais é literal, o sea, eu vino e a única persoa que seguides é claro. A Shakira. Sí. A Piqué non. A non ser que Piqué agora faja unha cousa chulísima que nos faga rir e podamos facer vídeos con iso, de momento, Shakira. No, tampouco. Bueno, si nos sale un vídeo máis divertido con Piqué con Shakira, habría que... que redes la voz seu! Sí, perdón. É tu vídeo.
Pero sin embargo, Twitch ha reutilizado eso de Telehype. Bueno, é que no, ya no. Xa non. Nun acto de bondad terrorífico. Porque soy un pedacito de pan e teño un corazón que non me caía no peito. Collí o Twitch da Telehype e convertiron no Twitch do todo mal. Que é literal cambiar o nome, tampouco pasaches un traballo. Pero perdín a miña esencia, dei algo. Mira como que como se chiquita un brazo. Igual, dei un brazo. Mira, eu dixenlle, o de Twitch lavalo ti, que xa fixaches moitos Twitch na pandemia e tal, estuaches facendo directos, o de Twitch lavalo ti. E dixenme, eso é un follón, porque hai que non sei que, é como... Pues porque non sei, facemos... Ti xa verás, cando empezas, tens que facer... retransmite durante 80 horas... Ten non sei cantos seguidores, retransmite sete días na semana, non sei que, oito días no mes, non sei que, para non volver a pasar por todo eso, foi como, mira, pues usamos este que está aquí para a Willis. Claro. E xa todos os seguidores, ademais. Sí, claro. Sí, sí. Comentan tamén, e de dicir que me fixe moita ilusión conseguir sacarvos unhas risas cos meus comentarios no chat no primeiro directo. Que guai. No, a ver, nos será partimos... Chechu. No, este é malo. O sea, literal que morremos que risa, o sea, hai cousas que nos mandan que bueno, que non sei, o sea, que moitas veces parece que é película en plan jajaja, porque no, o sea, eu había tempo que non me ría tanto como que as cousas que nos manda a xente, a comentarios por privado que a veces lle mando ao WhatsApp, en plan, pues, xe normal que me digan eso, sabes? Porque o sea, que non se pode que nos poñamos algo, un vídeo de comedia e ti fajas un chiste mellor con nós, sabes? Porque iso pasa, que a xente que te supera o chiste, e nos vídeos, nos comentarios, pasa iso, sabes? Que collen os vídeos e siguen a chiste, que é como, home, é que é increíble, o sea, ao final, pasámoslo ben todo, sabes? Nos aportamos e eles aportamos a nós, e, bueno, os demais que queiran ver os comentarios, claro. E houve alguna conta, así, xa, para rematar, alguna conta que compartir o vosso contido, conta famosa, Campo do ser o máis famoso. Pois unha conta, pois unha persoa famosa, por exemplo, que compartira o vosso contido, que teña a referencia de... E non Shakira, non... No. Ah, Paco Lodeiro. É o gran Paco Lodeiro. Sí, Paco Lodeiro. Non é que mova moito o Instagram, pero bueno, Paco Lodeiro. Bueno, Galloso tamén nos compartiu algo. Claro, que hai veces que facemos cousas así de famosos, entón compartiron nos da Televisión de Galicia, compartiron nos varios. Pero bueno, así como... dos top de Galicia, eu creo que eles, non? Bueno, Los Coleguitas, a orquesta Los Coleguitas tamén nos compartiu cousas. Pero se dos máis tal, eu penso que poden ser eses, poden ser. Penso que sí. Sí, Galloso e Paco Lodeiro son o máximo top, neste país. O top, xa. E xa para rematar, cal é o vídeo, sin ser ese de Shakira e Piqué, que vos sintades máis orgullosos, orgullosas, bueno, que fixera de xigar, este é un vídeo moi bo, gustoume como quedou e o que fixemos. Pois eu estou moi contenta con este último, non sei se antes deste... Ah, bueno, tamén, o sea, este último gustoume moito porque iso que dicía Marcos de que tivemos máis tempo para preparalo, que fixamos como un resumen de noticias de tanto de Famosos como de Galicia, pero tamén estou moi orgullosa do que fixemos das noticias do ano 2022. Eu creo que ese gustoume moito. Collemos todas as noticias que nos pareceron tão máis graciosas, máis divertidas de todo o ano pasado, e fixemos como un ranking. E ese, ademais, polo que nos transmitiu a xente, tamén nos gustou moito. Sí, no? Para min, o meu favorito é o seguinte. E cando facamos o seguinte, será o seguinte... Sí. E seguinte, bah, seguinte, que poético! Todos son os buenos hasta que llega o seguinte. Pois, con isto, eu creo que podemos rematar, levamos casi unha hora, si vamos xa para unha hora, que é un minutinho. Sí, pois rápido. Sí, a verdad que sí. Inda que comentastes algo antes, así para rematar, xa, algún proxecto de futuro que teñades, que poidades contar. Cenar. Pues mira, de máis futuro, máis futuro. Más dormir. Non sei xa ir a festa. Como a todo, justo nos falar cos seguidores. Era que nós, cando fixamos 20.000 seguidores en Instagram, preguntamos, mira, agora pillonos un pouco todo, pero cando chegamos a 30.000, que cousa queredes que fagamos? E dixeronos como as tres cousas máis recurrentes foron facer camisetas e sudaderas, non esperamos aos 30.000, xa o fixamos, facer directos en Twitch,
tampouco esperamos aos 30.000, xa o fixemos, e falábanos moito de facer cousas con público, gravar programas con xente, e ir a algún sitio, que sei, a un bar ou un local, o que sexa, e facer un programa con xente, e eu, polo menos, apetéceme moitísimo, xa é un nivel de produción e de preparación máis grande, que, bueno, non se pode facer un día para outro, como un directo en Twitch, pero a mí apetéceme moitísimo. Iso. Esto non me apetece nada porque non me gusta traballar. No, seguramente acabará indo ela e os farei nos da casa igual. Ostras, pois un directo en Twitch aí con público arredor e todo iso sería top, eh? Eso molaba, molaba moito. Sí, sí, pues, temos iso en mente, verdad? Pois sí, a verdad que sí. E... Hoste, eu co que me estou despistando moito é co que ten Carla detrás aí con todas as guitarras, que tes postas aí estratégicamente. Porque claro, xa que el ten un fondo que entre ti é unha mierda. Hoxe tuve a decencia de facer a cama, pero que hoxe dicir que é increíble. Por dixen, déxame preparar a min todo un pouco, polo menos, porque hasta lle dixen, mira, para esconder a merda, por que non lle pas un filtro ás luces como os youtubers? El nada, el paliante. De feito, fijadevos, teño un paracetamol que tuve que tomar onte por a tremenda resaca que tiña e está aí o sobrecito do paracetamol. Entón, dixen, deixo a min polo menos coidar un pouco o fondo. Sí. Para dar seriedade. Pois sí. Pois nada, con isto, pola miña parte, nada máis, levamos eso, unha hora, entón podemos deixarlo aquí. Sí que é verdade, quen queira comprar, que nos está vendo, queira comprar aí... A roupa que leva posta xa estratégicamente, pois... Non foi estratégicamente, contoche o que pasa. Fun a Santiago, molleime como un pito, vin correndo, ducheime, e cando iba a entrar, dime de conta de que estaba en pijama. Entón, puñeron unha sudadera, puñen a primeira que había. Bueno, bueno. Pois, quen a queira comprar, contacta con vosco por privado. Temos o enlace a unha tenda que fixemos no noso Instagram, xa ten o enlace con todo, calcar cousa, preguntádosnos e explicámonos o que sexa. Pues dito queda, nada, pola miña parte nada máis, agradecervos que estiverades hoxe aquí, pois para no noso, eu creo que directo xa 70, non é, pero 73 ou así. Contando o vosso proxecto, que a verdade é que é un proxecto moi guai, que está funcionando moi ben e que eu desexo que vos siga indo cada vez mellor e nada, eso. Agradecidísimo por contar con vos. Moitas gracias a ti por convidarnos. Fixo moita ilusión, a verdade, eh? Moita ilusión. Tiño pensado facelo para o verán. E cando rematei as jornadas de Entroido, non sabía se parar ou facer algo, non? Xusto por un grupo de colegas e son un colega que debe estar aí por o chat, tes que traelos, que mola moitísimo e están petando, tal, e xa me ocurre, veña, metémolo e logo paro, saíba así. Ah, que guai, pois ese é o colega que nos fale que non sei, temos que dar algo. Dai un paracetamol. No, un sabor que non nos dan sin receta. As gracias, que son moi baratos. Pues gracias a ti y gracias a tu amigo por si nos quieren representar, porque joder, va, sí señora, pues nos representa mejor un manager. Pues si Tirso anda ahí por el chat, si no fue a dormir ya que mañana trabaja, Tito queda. Vale, que nada, tío. Eso, Grafiñas, yo voy a seguir un minutinho solo para despedir esto, pero de ahí vamos a salir. Muchísimas gracias. Vémonos. Chao. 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 Vamos a la... Nada, graciñas a ti, o Toxo. Nada, bueno, eu espero que vos gustara. A verdade que estivo moi guai a conversa. Teño moitísima... Fan un rollo moi guai, porque é moi entretido. E a verdade que eu, polo menos, en deco coñecín, pois é un contido moi diferente, moi novidoso, non? Dicir tamén que para xente que chegou tarde ou que saibades que non pido chegar hoxe, este contido vai a quedar subido no nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no iVoox. E antes de marchar, vou ver tamén se hai alguén conectado e lle facemos unha raid, dicir que en principio a vindeira semana vamos a empezar un proxecto da man da cooperativa Xuseia, na que vamos a entrevistar a 6 grupos de música, vamos a entrevistarlos aquí na nosa canle, son grupos emerxentes, grupos en galego,
que van a sacar un videoclip que, bueno, xa veredes nas próximas semanas en sitios representativos do país. E que a nosa parte vai consistir, pois, en dalos a coñecer, poñer a súa disposición a nosa canle, pois, para que, bueno, poidades ver a súa música e poidades ver o que fan, non? Estar atentas, atentos, porque vamos a anunciálo nas redes, eu conto que contra a final de semana estará anunciado, e eso vai ser un pouco, pois, o que nos leve ata finais de abril. Van a ser seis directos, se non me equivoco. Din por aquí, encantou o meu programa. Por certo, por fin a página web onde tiñes colgado o listado de todos os grupos de Fala Galega. Sí, mira, é en orgullogalego.gal, tens un apartado de música e aí tes o listado. E ademais, logo, en Spotify, se buscas a nosa conta de Orgullo Galego, tedes aí toda a música subida, tamén está clasificada por estilos e todo iso. Entón, vexo que está conectado a Lobeira Today o Rincón de Daniel. Vamos a facerlle unha raíz ao Rincón de Daniel, porque ele leva facéndonos raíz moitísimo, moitísimo tempo, e eu creo que xa é hora de devolverlle unha delas. Vou a darlle aquí, aí. Entón, vamos para lá. Idevos sumando, a ver se llevamos todos para ali. Seguide ya canle, apoiada, porque fai un contido moi interesante, sobre todo relacionado coa música, non? Entón, nada, vémonos a vindeira semana, nada, graciñas por estar aquí, e seguimos en contacto polas redes, vale? Veña, chao!